E logo, sei que hai festa aquí ou? Non é que mesmo non é nun pobo aí arriba preto de aquí que van tocar a festa de Centeais. O que pasa é que os gaiteiros pasaron por aquí e estaban ensayando un pouquiño. É que nós estamos a facer o camiño de inverno e pasamos por aquí, pero perdimos o último sinal. Vostede sabe se é por aquí ou? Non, o camiño de inverno queda aí atrás, onde ben ti dices, que hai aí un cruce, tiñades que haber collido á direita, pero bueno, pero tu ves ter moita sorte que chegastes a un sitio onde hai as mellores vistas de aquí deste pobo de Montefurao. A verdade é que sí, porque vimos por aí arriba e vimos as hortas, pero dende aquí ainda se ve moito mellor, Sí, porque este é se ve un dos lugares máis bonitos daqui desta zona. E sobre todo aquí con estes bancos aquí para falar a xente, non? Si, aquí no verán, cando a tardiña baixa, cando se poñía o sol, pois aquí viñan a falar os veciños, don Ramón, doña Rosa, o Milín e de vez en cuando a xefa. E ainda viven aquí ou? Non, algúns tiveron que marcharse, e outros que non viven, pero bueno, sigue quedando aí co cantón tan bonito como sempre. Se que as aldeas a metade delas xa están baleiras. A verdade, por desgracia, sí. Podes sentar aí un pouco, botamos un conto? Sí, sin problema ningún, podes sentar. Entón aquí hai xente que se acorda así que de bailar e tocar? Por aquí, por sorte, no municipio de Quiroga temos a sorte de haber contado con grandes músicos de música tradicional. E aquí pretiño de aquí onde pasa o camiño de inverno, nun pobo que se chama Vindilló, pois unha señora que se chamaba, na súa época sería unha rapaza, que se chamaba Felisa, foi unha muller pioneira nisto da música tradicional porque tocaba a gaita. Naqueles tempos, pois chegar a formar parte dun cuarteto para andar tocando por aí polas bisbarras, tocando con 3 homes, pois foi un atrevemento por parte dela, e a notoriedade, claro, podemos pasar de outra maneira, pero podemos decimos que é un referente da música tradicional de Galicia, aquí en Quiroga, unha muller que se atrevera naquela época a tocar unha gaita. E logo un pouquiño máis adiante, tamén cerca onde pasa aquí o camiño de inverno, nun pobo que se chama Parada Seca, pois un gran gaiteiro, Carlos Rodríguez, que tocaba a gaita tamén, e fundou un grupo que se chamaba Os Celtas, que andaba tocando por todos os pobos da Bisbarra, incluso chegaron hasta a provincia de Ourense, a Tribes, e logo emigrou a Estados Unidos e seguiu tocando a gaita ali no centro galego de Nueva York. E como lle gustaba tanta música, chegou a formar parte dunha big band de jazz. E con isto quer decir que, bueno, que ten a súa importancia naqueles tempos que un home pretiño de aquí do Ayuntamento de Quiroga dunha aldea se marchara a Nova York e fora ali un dos músicos famosos daquela época de jazz. Carai, logo, esta é unha zona rica de informantes, non? Home, a verdade é que sí. E agora se nos vamos aos tempos xa da hora, pois aquí tamén agora hai grandes gaiteiros, como che dixen antes, aquí está Samuel e Víctor, 2 irmáns aquí de Quiroga mesmo, que Samuel forma parte do grupo Ardentía de Vigo, forma parte tamén do grupo Manuel e Felisa, e colabora tamén con máis grupos. E no ano que se dedicou ás letras gallegas ás xerarias, pois compuxo unha peza que ten no seu disco, unha peza moi importante. Entón, quero dicir con isto que hai grandes músicos aquí na zona de Quiroga. O seu irmão Vito pois, formou parte tocando a zambona do grupo Son de Seu de Vigo, que é un grupo relevante en Galicia e internacional. E hai moito relevo xeracional na xente máis nova? Si existe relevo nacional porque hai un grupo de gaitas en Quiroga que se chama o Grupo de Gaitas San Martiño, onde forman parte deste grupo uns 40 pequenos, en edades comprendidas entre os 4 e os 20 anos, e pois tamén hai outro grupo de danzas que se chama San Martiño, que tamén ten unha agrupación tamén entre as edades 4, 20 anos, e logo posteriormente formouse un grupo xa para maiores que se chama Grupo de Danzas Arume de Quiroga. E non me quero olvidar tamén dunha xente que pasou pola banda de gaita San Martiño, que se chaman os Recantos de Quiroga, que xa é un referente que temos, que son os que andan tocando por todas as festas, podíamos comparar cos Celtas de Parada Seca daquela época, do fundador Carlos Rodríguez. Pero entón, vostede non tocou e bailou en algún momento? Bueno, eu toquei un pouquinho a percusión no grupo este que che acabo de comentar, na asociación Banda de Gaitas de Quiroga San Martiño. E, bueno, colaboramos aí en todo o que podemos para que esta música tradicional non se perda e siga adiante. Carai, logo aprendeu ben de novo, non? Si, aprendendo novo, aí con 14 ou 15 anos, pois fui un pouquinho músico, tocaba guitarra, cantaba un pouquinho, pero bueno, e andamos. E aquí por esta zona non hai ningunha foliada? Si, aquí sigue facendo foliadas, o que pasa que normalmente nas foliadas tamén, nas festas, hai orquestas. O que pasa que en Quiroga, o que é Quiroga, pois podemos case apostar un 50% entre orquesta e foliada, para que a xente teña un pouquiño de referencia por ambas partes, porque hai quen lle gusta o baile, e hai quen lle gusta escoitar a música tradicional, e nós apostamos por ese tipo de música.
E así entre vostede máis eu, vostede que é máis, de orquesta ou de foliada? Eu sou máis de foliada. E logo, non lle va a botar unha pieza ser dous compañeros seus? O meu penso que non habrá ningún problema por vosa parte, verdade? Ningún. Bueno, pois mira, nesta casilla de enfrente viven un par de bailadores, vamos a chamar e que veñan aí cabalar unha peza. Ai, sí, moi ben, así facemos aquí unha foliada. Moi ben, vamos a buscar. Bueno, pois eu casi vou coller o meu buzuki, non? Veña, vamos alá. Teño unha nena pastora, delgada como un salgueiro, como unha breliña verde que dobra pra onde eu quero, que dobra pra onde eu quero. Ai, alelo, ai, alala, ai, alelo, ai, alala, ai, alelo, ai, alala. Baixando do monte baixando, baixando do monte polo monte abaixo, baixando do monte baixando, baixando do monte o chega a noite, baixando do monte baixando, baixando do monte polo monte abaixo, baixando do monte baixando, baixando do monte o chega a noite, baixando do monte